Ola, moi boas, compañeira, compañeiros, que tal estades? Hola, ¿qué tal? Bos Hola, ¿qué días. tal? Bueno, parabéns, sodes os 3 proxectos finalistas na categoría de proxectos de comunicación e difusión musical tan necesaria, tan precisa, ademais nestes momentos. Moitos parabéns a todas e a todos. Muchas gracias. Graciñas. Moi ben, pois neste pequeno encontro de finalistas, que, bueno, xa sabedes que tivemos que adaptar, como a todos e como a todas, un poquiño esta edición á situación que estamos vivendo, pero que non influya que non nos vexamos e que non compartamos un momentiño para falar, para ter aí na mesma pantalla a estes 3 proxectos tan chulos, ademais, e tan variados dentro da comunicación. E quería empezar, se vos parece ben, preguntándovos para que a xente tamén os coñeza todavía máis e da man dos autores e autoras do proxecto, que nos contedes un poquichiño no ámbito da comunicación e da difusión musical no que estades, porque, como dicía, sodes 3 proxectos super variados dentro do mundo e dese mundo e sería fantástico pois que nos contachedes un poquiño no que estades. Laura, por exemplo, de Músicas Galegas Ilustradas. Pois o meu é un proxecto igual un pouco extraño, non? Pero que empeza no 2017 sendo unha serie de ilustracións de músicas, de mulleres músicas que fan, pois eso, música actualmente en Galicia. Empeza un pouco ao entrar eu na banda Cenzar, que dome de conta de que non hai moitas compañeiras nos escenarios, sobre todo compañeiras instrumentistas, e dentro das compañeiras instrumentistas, pois dependendo que instrumentos eran máis raros de ver, vexase batería, ou baixista como a min. Entón comezo a facer unha listaxe desas compañeiras para saber eu máis ou menos cantas somos, empezo a facer un retrato de cada unha delas. Empezo tamén a publicalas na web. E o proxecto foi medrando ata o que é hoxe, que son un montón de retratos, aparte de que fago os gráficos, teño agora o Ferreñas e Rock and Roll, que fala de 31 músicas pois bueno, que foron moi especiais ao longo do século XX en Galicia. E nada, simplemente eso, é un proxecto que mestura ilustración, que é a miña profesión principal, mestura a música, mestura a igualdade de xénero, a visibilidade, é un pouco nesa liña, non? Que maravilla. E teño que dicir que as túas ilustracións son chulísimas, Laura. É unha maravilla sempre cando vas compartindo. Eu sígote tamén dende fai un tempo e a verdade é que, bueno, creo que é un proxecto éticamente e xa de por sí moi atractivo e moi necesario, como comentábamos, pero que ademais é moi bonito, moi chulo. Así que tamén darche os parabéns. E, Gracias. e temos despois a 3000 kilómetros, non? Nos decías antes, a Lois de O Recanto do Corcovado, un proxecto tamén chulísimo que agora nos contará. Contanos, Lois, cal é o teu proxecto? Bueno, o meu proxecto, como ves a comentar ti, chamase O Recanto do Corcovado. Esta mesma fin de semana, estamos agora en outubro, vai arrancar xa a tempada 21ª, xa son 21 anos de programa. Inicialmente o proxecto arrancou en Radio ECA Vigo, unha emisora local de Vigo, que tamén se escoitaba noutras partes das Rías Baixas, mais a emisora desapareceu hai uns anos, entón, cando isto pasou, eu pensei que sería interesante manter o proxecto, non? E fíxeno, e ofrecínllo a distintas emisoras, e agora mesmo, de India, xa uns cantos anos, sae a través de Cuac FM na Coruña, da Radio Municipal de Redondela, e tamén a través de Radio Crónica Folk Musical. E a nivel de contidos, eu basicamente son moi ecléctico. Eu radio música de todo tipo realmente, non teño unha limitación xenérica especialmente definida, mais ben certo é que me centro no ámbito do jazz, do folk, das músicas tradicionais, da canción de autor un poquinho tamén, na experimentación, tamén percorro eses vieiros de cando en vez, e centrome especialmente no que acontece na nosa terra, lóxicamente, porque coido que tamén é importante que haxa altofalantes, non, nos medios de comunicación que se encarguen de darlle saída á riqueza musical que temos na Galiza, que é moi variada. A verdade é que cada vez que penso,
no pequeno que é o territorio, porque somos 3 millóns de habitantes, máis ou menos, e se pensamos na diversidade e na calidade dos proxectos Total. musicais que temos na Galiza, a verdade é que é abraiante, non? O nivel que hai. E coito que é moi importante darlle saída e visibilidade, non? A todo isto. E niso me centro, vamos, basicamente. E dende onde preparas os programas? Onde estás ti? Pois prepároos directamente na miña casa. Grazas á tecnoloxía teño pois a miña equipa digital, entón cada semana eu gravo os programas. Como ti ves de indicar, eu vivo a 3.000 kilómetros, eu vivo en Finlandia dende hai xa 8 anos prácticamente. 8 anos que levo co programa aquí, a facer o programa na distanza, Que maravilla. e grazas ao desenvolvemento tecnolóxico podo facelo. Se non fora así, seguramente sería imposible. E nada, fago os programas aquí, envíos por internet ás emisoras de radio que lanzan cada un deles e aquí seguimos, con moitas ganas. Que ben, que alegría, que sorte ter proxectos como o teu, que tamén sabes que son tamén moi seguidora, así Sí. que unha maravilla. E despois temos a Fausto no proxecto Xirarei. Contanos, Fausto. Xirarei é unha exposición que intentou pois, mostrar casi 30 anos de deseño gráfico de disco de vinilo feito en Galicia ou ben fora de Galicia, pero de músicos galegos. É unha historia de non tanto de música, sino de diseño gráfico, de ilustración, de fotografía, que mostra como empaquetamos a música que escoitamos. Eso se desenvolveu, foi un traballo de varios anos que se desenvolveu sobre todo neste último ano, e se expuxo no Auditorio de Galicia, reunindo casi 600 cubertas auténticas de LPs, singles, EPs, ademais de eso, parafernalia que mostraba un pouco que é o vinilo, como se facía, que distintos tipos de vinilo había. Creo que máis resaltable da exposición, non, aparte do contido propio, foi a maneira de mostrala, digamos, o discurso expositivo, que pretendía pois ir enseñando as cubertas de discos por tipoloxías ou afinidades que mostraban como dentro da maneira de mostrar a música pois distintos subxéneros, como desde o retrato de grupo, o enxebrismo, por exemplo, a maneira que tratamos os símbolos de Galicia. Entón, había un discurso expositivo no que o espectador podía entrar a xogar, digamos. Creo que foi o forte da exposición. Aparte de mostrar toda esa historia, claro, de algo que volve a estar agora un pouco de moda, pero que xa deixou de ser un produto de consumo xeral, que era un pouco tamén como enfocábamos nos, como un produto, digamos, de arte pop en sí, o sea, seguindo aquela máxima de McLuhan de que o medio é a mensaxe, a coberta de disco se convirteu tamén en un mensaxe en sí mesmo, un transmisor de ideoloxía, de estética, tamén de impoñer modas, etc. E un pouco eso se mostrou pois a nivel de o que se facía en Galicia. Que maravilla. E tamén que ao final todo isto, nas artes en xeral e, por suposto, tamén nesas cubertas se ve tamén a historia, non? No que estamos, o momento que estamos a viver tamén. Sí, insistíamos un pouco na exposición de que isto non era unha historia da música galega, o sea, máis ben era unha exposición de diseño gráfico. Eu aquí, nos premios da música, me sinto un pouco como de fora de portas, porque eu son diseñador gráfico, levo máis de 25 anos de oficio de diseño gráfico. Isto se trata de mostrar, en realidade, o traballo de fotógrafos, de ilustradores, de diseñadores gráficos, o sea, de artistas que o que lle poñen é imaxen ao que fan os músicos, en realidade. Pero, bueno, tamén se convirte nunha historia da música, no fondo, tamén se convirte pois en mostrar a nostalgia, o coleccionismo, cousas que están alrededor do disco, e sobre todo do disco de vinilo como un obxecto en sí, non? Pois de culto en este momento. Exacto. Claro que sí, que teña ese factor emocional e emotivo do percorrido. Nos chega ao corazón, entón todo o mundo ten un recordo para unha canción ou para un disco, e un pouco esta mostra pois axudaba a eso, non? A parte de, bueno, pois o disco sirveu tamén para moitas cousas, como, por exemplo, dignificar a lingua galega, ou un medio de reivindicación política. Pois hai moitas cousas que entraban a xogar parte de toda esta linguaxe, non? Dentro da exposición. Claro que sí.
Que maravilla, que maravilla. Eu quero Fantástico. resaltar a diversidade dos proxectos dentro da comunicación e difusión musical e quero preguntarvos brevemente, se sabedes que estes encontros son cortiños, pero eu vos quero preguntar, pensades que hai suficientes plataformas de difusión musical, estamos no ámbito artístico musical, pensades que hai suficientes a día de hoxe a nivel de Galicia? Laura. Puf. Eu creo que sempre fan falta máis e dentro das plataformas que xa hai creo que necesitamos máis variedade e que se apoie todos os estilos de música. Tamén, igual tamén falo un pouco de festivais e de outras cousas, non só de medios de comunicación, pero bueno, un pouco que vexo eu. Moi ben. Lois? Eu tamén creo que debería haber máis e eu penso que hai unha eiva, sobre todo institucional, dende o punto de vista da difusión, cando menos radiofónica, que é o mundo que eu coñezo, posto que sí que hai moita xente que está a facer cousas moi interesantes, pero tamén é certo que moitas das persoas que facemos radio, eu inclúome, somos amateur, dende un punto de vista puramente profesional. Isto significa que facemos este tipo de proxectos sinceramente porque creemos neles, pero non obtemos ningún tipo de beneficio por facelos. Entón, hai moita xente que está nesta situación e eu coido que nas emisoras institucionais debería haber unha presenza maior, debería haber un apoio maior, nas municipais, tamén na autonómica. Moi ben, suscribo. Fausto. Bueno, eu xa dixen que non era un especialista do mundo da música, pero entendo, por un lado, que sí, que toda a diversidade, canto máis plataformas ese, moitísimo mellor. E o que sí tamén pediría, un pouco recollendo o que deixa dito Lois, é que quizáis as institucións deberían plantexarse que a cultura ten unha importancia eu creo que vital, que había que tomalo un pouco máis en serio, porque entre outras cousas moitas veces se fala da hostelería, do turismo, pero temos que reflexionar de que unha das cousas que nos vendemos é cultura, e que por aí tamén, bueno, pois debía haber creo que un apoio maior e máis sinceiro ao que é o produto cultural. Totalmente. Pois que estas palabras tan benditas e tan sentidas que sirvan de motor e de, bueno, pois de expansión deste momento no que estamos a viver, que tamén permite pois plantexar as cousas de outra maneira e tamén visibilizalas. Así que rematamos, se vos parece, cos nosos botellóns e tazas, que Lois máis eu temos aquí un formato adaptado. Facemos un brindis virtual. Que vos parece? 1, 2, 3. Moi ben, pois hai que beber sempre despois. Bueno, vos tedes que esperar un poquinho. Complicado. Pois, queridos compañeiros e compañeiras, darvos os parabéns dende Músicas ao Vivo e dende os premios Martín Kodax da Música, esta 7ª edición, por chegar representar tan ben estes proxectos de difusión musical e comunicación. Moitos parabéns. E xa sabedes que nos vemos o 21 de outubro, ás 21 horas, temos a gala, será especial, pero temos gala, e que se poderá tamén seguir en streaming a través da páxina dos premios. Así que moitos parabéns. Ai, que teño unha mosca. Graciñas. Chao, chao. Unha aperta, feliz día. Igualmente.